O verán está a piques de rematar e iso notase xa un pouquiño no tempo. Iso sí, nos volvemos como cada venres coa senda cultural e hoxe traemos numerosas exposicións e eventos como o Festival Nubebés, os Vermús de Pinto e Maragota e o Canteira Fest. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cultural coa exposición Sempre Marzo, que está disponible dende onte no Pazo Provincial. A exposición Sempre Marzo reúne unha selección de obras nas que 33 artistas galegos poñen de manifesto o seu compromiso co feminismo a través da plástica e da poesía. Trátase de 21 creadoras e creadores e 12 poetisas. A mostra conta con obras artísticas orixinais e cunha selección de poemas manuscritos que estarán disponibles no Pazo Provincial ata o 7 de novembro. Continuamos con outra exposición en Pontevedra. No Café Moderno está disponible To Name a Mountain. To Name a Mountain foi a mostra gañadora da quinta edición do Premio Galicia de Fotografía Contemporánea. A colección de Alfonso Almendros parte dunha viaxe que emprendeu o pintor Albert Biestard no ano 1863. To Name a Mountain estará disponible no Café Moderno a Fundación de Pontevedra ata 28 de setembro. E sen movernos da capital da provincia, recordamos que tamén está disponible a mostra Soñar non custa nada na Sala Nemonon. Soñar non custa nada é unha reflexión do pintor, fotógrafo e poeta Antón Sobral sobre o sentido que ten a arte na sociedade actual. E o fai, ademais, a partires de varias propostas como estas. A mostra estará aberta ao público na Sala Nemonon ata o 28 de setembro. E por último, en Pontevedra, a exposición dos artistas pontevedreses na Casa da Luz. A mostra do grupo Artistas Pontevedreses reúne un total de 30 obras de, por exemplo, Plácido Carballo, Jorge Vaqueiro, Mercedes Albite, Milagros Martínez ou Baltasar García. A maioría destas obras están pintadas a óleo e mostran unha temática realista. A exposición a poderedes visitar ata o vindeiro 30 de setembro na Casa da Luz de Pontevedra. Pasamos ao Grove con dúas exposicións. A primeira, unha mirada de antano, fotografías de Ruth Matilda Anderson en Galicia. Esta mostra explica a perfección como era Galicia nos anos 20, e todo a través da obra de Ruth Matilda Anderson, unha fotógrafa investigadora da Hispanic Society de Nova York que chegou á nosa comunidade en agosto de 1924. Esta exposición estará disponible na Casa Manuel Lueiro Rei de Grove ata o 29 de setembro. E outra das exposicións disponibles esta fin de semana no Grove é Vento nas Velas. Vento nas Velas recolle unha serie de imaxes coas que o autor Xurxo Lobato pretende achegar á cidadanía a cultura marítima da nosa provincia. Unha exposición que percorreu xa numerosas cidades e que agora permanecerá no Grove, en Punta Moreiras, ata o 13 de outubro. E hoxe chegou a Pontevedra a 7ª edición do Festival Nubebés. Durante toda a fin de semana haberá teatro, contos, música e obradoiros para os máis pequenos. A Casa Azul, o Teatro Principal, a Praza do Teucro, o Patronato de Turismo Rías Baixas, o 6º edificio do museo e o Casino Mercantil serán os escenarios por onde pasará o Festival Nubebés. En canto ás entidades que formarán parte deste evento, cabe destacar a Amencera Espace ou a Asociación Down Xuntos. Esta última colaborará impartindo un obradoiro titulado Cociñando Xuntos. Ademais, nesta edición participarán tamén artistas locais como Cora Velasco e Marcelo do Bode e a súa banda Moraima.
Toda a información a poderedes encontrar na página web de Baobab Teatro. O Campiño de Santa María acollerá mañá un novo vermú de Pinto e Maragota. A poesía chega mañá ao Campiño de Santa María da man de Daniela Sorei. Este narrador recitará todos os poemas incluídos na súa obra Transmatria en diálogo coas cancións que interpretará a cantante Sani. Esta actividade pretende visibilizar e concienciar a cidadanía sobre a diversidade sexual. A cita será de balde e comezará ás 12:30 da mañá. Mañá volverá a celebrarse un novo encontro de teatro afeccionado de Pollo Escena, coa obra Desarmadas. Artías Teatro presenta a obra Desarmadas nunha nova sesión deste encontro de teatro afeccionado. A través do humor e do absurdo, nesta obra ponse en evidencia un asunto como a guerra. O espectáculo será ás 9 na Praza Tarrío de Samieira. E a Vilaboa chegou hoxe o Canteira Fest. O Canteira Fest conta este ano con SES como cabeza de cartel, pero ela non será a única artista que pase por Vilaboa. SES estará acompañada das punquireteiras Vudú, Pelepau, TNT, o Flow do Toso ou a Banda da Loba. Unha cita musical reivindicativa e feminista que terá lugar, como sempre, na Canteira de Paredes. Resistindo a violencia de madres acerves e cans que nos queren calar. Compañeras, nos ollos duelen unha ira no medio do mar que iluminan o loito máis negro que esquece o destino e o negro. Como di, máis saídas seguimos aquí. E pechamos a senda cultural co ciclo musical Sons na Rúa, que se levará a cabo este domingo en Pontevedra. O palco da Alameda acollerá este domingo un novo concerto enmarcado dentro do ciclo Sons na Rúa. Nela, a Banda de Música de Pontevedra presentará preludios, intermedios e danzas de zarzuela. A cita será de balde e comezará ás 12:30 da mañá. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero ata entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.